mesma profesión, a mesma valía. No vídeo podemos escoitar a testemuña de sete mulleres, alumnas e exalumnas do centro, e que son un claro exemplo de que os estudos e as profesións non teñen xénero. Crees que unha muller ten máis complicado o acceso a certos campos profesionais nos que hai máis presenza de homes? Ata hai pouco tempo, pois seguramente as mulleres tiñamos un acceso máis restrinxido a certos tipos de traballo, pero gracias á Lei de Igualdade estamos tendo acceso mellor a postos de traballo que habitualmente eran exclusivos para homes. Consideras que estás igual de valorada no teu traballo que os homes que ocupan o mesmo posto que a ti, por parte de compañeiros ou de cargos superiores? De momento non teño problema ningún con ninguén, penso que sí, que non o terei tampouco, eu teño que facer o meu traballo, igual que fan eles, e partindo deso, penso que non ten por qué pasar nada extraño entre homes e mulleres. En termos de igualdade, como foi o trato con respecto aos teus compañeiros no CIFP Coroso? Pois mellor a verdad que non pudo ser. Totalmente igual, de igual a igual, compañeiros todos e colegas. Incluso o día de hoxe, despois de tantos anos, seguimos en contacto algúns. Fantástico. Na empresa na que traballas aplican algunha medida para a conciliación familiar e ti tiveches que solicitalas ou beneficiarte de algunha? A verdad que todos os días eu salo unha hora antes que o resto dos meus compañeiros porque permítenme acabar as prácticas de electromecánica, entonces como me queda un pouco lonxe da casa, déixanme salir antes para que me dé tempo a comer e ir ás prácticas e chegar a tempo. A nivel salarial, observas diferencias salariais entre ti e os compañeiros que desempeñan o mesmo posto? Ningunha. Somos totalmente iguales. Que suxestións ou propostas de mellora se che ocorren para aumentar a matrícula no ciclo que ti estudiaches de electromecánica? Matrícula, ter ganas, se che gusta algo, luchar por eso e facelo e adiante. Non hai máis. Animarse. Cal foi a razón pola que decidiches estudiar este ciclo? Porque non me vía capaz de terminar a ESO como eu quería. Falaron varias amigas deste ciclo, dixéronme que estaba moi ben e así, e decidí matricularme. Cando decidiches matricularte, recibiches críticas ou oíches comentarios negativos no teu entorno sobre esta decisión? Sí, bastantes, en plan, dicíndome que non iba a ter a ESO, que eso non servía para nada, que era un instituto de tontos, máis comentarios así, pero a min dáme igual. Crees que o teu profesorado tamén che trata igual por ser muller? Trata igual ás mulleres e aos homes do grupo? Sí, trátanos a todos por igual, non hai ningunha diferencia que seas home ou muller. Que é o que máis che gusta dos teus estudos? Pois que me paso super ben cos meus compañeiros, somos todos un equipo moi unido, unha piña, que nos axudamos entre todos, e pois os profesores tamén nos axudan moitísimo, bueno, estou moi contenta. Cal crees que poden ser as razóns polas que as mulleres non optan por estudar este ciclo? Pois, creo que aínda socialmente hai profesións, a xente pensa que hai profesións para mulleres e profesións para homes. Ademais, creo que tamén hai sectores no que os homes non confían no valor e o que podemos aportar as mulleres, que ademais é bastante, pode ser diferente, podemos mellorar sectores que sempre foron masculinos. Que é o que máis che gusta dos teus estudos? Pois poñer en práctica os meus coñecementos, en un ciclo con moita carga práctica, é moi interesante ver como funciona todo, non só teóricamente, sino práctica, o sea, a práctica que ten, é moi interesante. Descubres cousas e todas as posibilidades que pode ter unha máquina, incluso toda a evolución que podería ter, que poderíamos mellorar. Cando decidiches matricularte, recibiches críticas ou oiches comentarios no teu entorno sobre esta decisión? No, la verdad es que no. Siempre que me han preguntado qué he estudiado o así, se lo he dicho con tranquilidad, ya que me siento orgulloso de este ciclo y siempre han mostrado interés, pero nunca me han criticado. Cantas alumnas hai na túa clase? Éramos dos alumnas, pero ahora solo soy yo. Cal crees que poden ser as razóns polas que as mulleres non optan por estudiar este ciclo? A lo mejor por inseguridad o porque las mujeres optan más por cosas más finas, por decirlo así, supongo. No a todas las mujeres les gusta meterse en un taller a mancharse las manos, ni todas sirven para ello. Te tiene que gustar un poco también. Crees que os teus profesores te tratan igual que aos compañeiros homes? Sí, tengo profesores, tengo profesoras y siempre me han tratado de la misma forma que a ellos. Cando comezaches os estudios, sabías algo deste sector? No, la verdad es que no tenía ni idea. Me metí aquí simplemente para probar, ya que estuve en la ESO y no me gustó, y la verdad es que llevo una buena experiencia de este FP. Que consellos lle darías aos teus amigos ou amigas para que fixesen este ciclo de embarcacións? Pues que si se meten, que vengan con muchas ganas de aprender, ya que es un ciclo que te enseña mucho más de lo que parece, muy útil, tanto teórico como práctico. Y estudiando un poco lo pruebas y aprendes muchas cosas, la verdad. Si pones interés, puedes llegar a ser un gran profesional. Cal foi a razón pola que decidiches estudar este ciclo? Pues yo no sabía que iba a querer hacer este ciclo. Quería hacer Guardia Civil, pero un día cogí y dije que no quería hacerlo y que me apetecía hacer un trabajo como mecánica, frío, electricidad, y al final me acabé inclinando por electricidad. Cando decidiches matricularte, recibiches críticas ou oiches comentarios no teu entorno sobre esta decisión? A lo mejor por parte de mi abuela, que tiene otra mentalidad, pero por lo general a muchos amigos y mis padres me dijeron que tenía que hacer lo que me gustaba. Que é o que máis che gusta dos teus estudos? Las prácticas. Me encanta la asignatura de interiores, por ejemplo, que vamos al taller siempre, es casi todo práctica y vamos nada, muy poco a la clase a explicar. Y me encanta montar los circuitos, hasta cortar las canaletas. A mí estar en los talleres me encanta. Que queres chegar a ser no teu futuro profesional? De que che gustaría traballar? Realmente eso no lo tengo claro del todo, pero bueno, si estoy en una fábrica manteniendo las máquinas o algo así, estaría contenta. Cando comezaches os estudos, sabías algo deste sector? No tenía ni idea. Llegué aquí y no entendía nada, no sabía ni para qué tenía que utilizar las tijeras, o sea, no sabía hacer nada, ni pelar un cable. Y ahora, bueno, poco a poco. Que consellos lle darías aos teus amigos ou amigas para que fixesen este ciclo de electricidade? Pues que es un ciclo en el que aprendes mucho, que les va a gustar mucho, porque sobre todo para la gente que le cuesta estudiar, que le gusta más la práctica que la teoría. Yo soy una persona que no le gusta nada de estudiar, le gusta trabajar. Y en este ciclo estoy muy bien porque es sobre todo más práctica que teoría. Y yo creo que es algo que te puede dar mucho futuro. Porque o meu sexo non determina a miña capacidade no traballo.